Mércoles 11 de marzo de 2026, siendo as 22 horas, abrimos pois a sesión, salón de plenos. Salón de plenos, ca seguinte orden do día. A aprobación da acta da sesión extraordinaria do 4 de febreiro de 2026. Non sei se hai algo que engadir. Non hai nada que engadir, non sei se o parte do Grupo Popular. Por lo tanto, votamos a aprobación da acta, por lo tanto, da sesión extraordinaria do 4 de febreiro de 2026. Votos a favor. Aprobase a acta por unanimidade. Pasamos ao punto número 2 do orden do día, que é a aprobación da acta da sesión extraordinaria do 18 de febreiro de 2026. Non sei se hai algo que engadir. O Grupo Popular tampouco, por lo tanto, votamos a aprobación desta acta. Votos a favor. Aprobase por unanimidade. Punto número 3 do orden do día é unha solicitud de subvención nominativa á Deputación Provincial da Coruña para dar cobertura pois a 3 eventos moi importantes non só de Bouquexón, sino en toda a comarca, e mesmo dos deles de interés turístico de Galicia e outro de interés turístico nacional. Por lo tanto, a proposta de acordo pois é aprobar as memorias detalladas destes eventos de carácter cultural, social, económico, gastronómico, etc. E solicitar un importe de 60.000 euros a Deputación Provincial da Coruña, 48.000 a Deputación Provincial da Coruña e 12.000 que o 20% aportaría pois, o Concello de Bouquexón. Por lo tanto, aceptar as condicións de financiamento e demais requisitos establecidos pola Deputación Provincial, designar a Vídeo de Otata para Bouquexón para asignar o convenio. É solicitar unha subvención nominativa á Deputación Provincial da Coruña. Para o debate, ten a palabra o señor Iris.
Boas tardes, noites a todas e a todos. Antes de tratar este primeiro punto, terceiro punto, da orde do día de hoxe, quixéramos, dentro do Grupo Municipal de Veciños, hoxe o 11M, por tanto non hai case mellor data que... Pois a promoción e a sustentar os múltiples gastos que teñen estas tres festas tan importantes para o Concello. Bueno, moitas gracias. Creo que é un desexo de todos que sexa aprobada por unanimidade este punto e ao mesmo tempo tamén agradecer a Diputación da Coruña a boa voluntade pola parte da Diputación para dar un xeito cofinanciar esta subvención nominativa. Procedemos á votación, todos a favor. Apróbase por unanimidade de todos os concelleiros este punto. Para o debate do punto número 4 e número 5 xa o farán os portavoces, vamos a debatirlo conjuntamente. Por lo tanto, creo que o mellor é debatirlo conjuntamente, por lo tanto, pues para a exposición destes dos puntos, a ordenanza reguladora da prestación do servicio de axuda no fogar, a aprobación inicial para a ordenanza fiscal reguladora do precio público pola prestación do servicio de axuda no fogar, a aprobación inicial ten a palabra o señor Iglesias Gómez. Bueno, pois tenemos estes dous puntos ou estas dúas ordenanzas, que é a ordenanza que regula o funcionamento do servicio de axuda no fogar e a ordenanza fiscal que regula os precios do servicio de axuda no fogar. Como vostedes saben, tiñamos unha única ordenanza, agora por recomendacións da Administración Autonómica desdoblas en dúas, e os servicios sociais do Concello de Boqueixón fixeron un traballo adaptando a normativa vixente e modificando a ordenanza fiscal no sentido de que poida abaratar custes para as persoas usuarias, sobre todo no servicio de libre concurrencia, nas horas de libre concurrencia que demandan os vecinos e as vecinas de Boqueixón. Unha competencia municipal, a prestación de servicio de axuda fogar, en canto a adaptación da normativa deste xeito, actualizar os tramos de capacidade económica con base no IPREN, as intensidades do servicio de axuda no fogar, en horas en función do grado de dependencia e a participación das persoas usuarias no copagamento dos servicios en términos de porcentaxe. Nos últimos anos, o incremento de precio hora do servicio de axuda no fogar pasou entre os 13 a 14 euros, cando se trata de días laborables ou festivos, aos 24 e 26 euros. Isto obriga a unha revisión da participación das persoas usuarias que acceden ao SAF a través da modalidade de libre concurrencia, pois coa vixente ordenanza o custo deste servicio para unha persoa cunha pensión mínima era considerablemente elevado. Consecuentemente, estableceuse unha modificación dentro dos límites que marca a normativa autonómica para evitar que o encarecemento do precio hora do SAF repercuta dunha forma tan abrupta na participación do custo do servicio por parte das persoas usuarias. Na ordenanza reguladora, normas de funcionamento do servicio, engadironse cuestións de importancia que non figuraban na anterior ordenanza, pero que se considera oportuno incluir de acordo á propia evolución que está a sufrir este servicio nos últimos anos. Actividades que quedan excluídas na prestación do servicio, distribución proporcional do tempo ao longo do mes, tempo mínimo de prestación en cada franxa horaria, acceso ao servicio de oficio e listaxe de agua. Entonces, bueno, pois, resumindo, modificáronse ou creáronse estas dúas ordenanzas para regular e actualizar os tempos do servicio de axuda do fogar e para que as persoas usuarias polo sistema de libre concorrencia pois teñan un custe menor, que non significa un custe menor do servicio, senón un custe menor para os usuarios. Creo que era unha demanda dos usuarios e, ademais, un trámite ou unha cuestión que xa Servicios Sociais levaba tempo traballando nela. Por lo tanto, creo que esta actualización das ordenanzas vai a redundar nunha oferta mellor neste servicio tan importante para os nosos maiores e para os cuidadores de Boqueixón. Moi ben, moitas gracias. Para o debate ten a palabra o señor Iglesias. Ben, con respecto a este cuarto punto, dúas ordenanzas, a ordenanza fiscal e a propia
ordenanza en sí. Pouco máis temos que sumar dentro do noso grupo. Imos votar, como non pode ser de outro xeito, favorablemente un informe técnico, un informe redactado pola traballadora social do noso Concello, que basicamente era necesario para adaptar as ordenanzas ás modificacións da Lei de Dependencia e para baixar o prezo das persoas que solicitan o SAF no noso Concello. Tamén foron incluídas outras cuestións que antes non se contemplaban con relación ao funcionamento do propio servizo en sí. Por tanto, o noso voto neste senso son informes moi técnicos e supoñen unha reducción en consecuencia do custe para os nosos conveciños e en consecuencia o noso voto vai a ser positivo, como non pode ser, como xa dixen antes, do outro xeito. Bueno, moitas gracias. Continuamos co debate. Vos ten algo máis que añadir, señor Iglesias? Nada máis. Por lo tanto, nos procedemos a votación dos puntos 4. Votamos conxuntos ou... Votáis conxuntos ou... Sí, vale. Votamos xa conxuntamente, por lo tanto, os puntos 4 e 5. Votos a favor. E apróbase, por lo tanto, os puntos 4 e 5 por unanimidade. Pasamos á parte de control e fiscalización, o punto número 6. Decretos de alcaldía editados entre 1 de xaneiro e 28 de febrero de 2026, toma reacción pola opinión da corporación. Foron remitidos todos os decretos aos membros da corporación, por lo tanto non é preciso que os cite. Punto número 7, reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa dos expedientes emitidos pola Secretaría de Intervención entre 1 de xaneiro e 28 de febrero de 2026. 28 de febrero de 2026, toma de razón. Non houbo ningún reparo suspensivo da legalidade. Pasamos ao punto número 8. Mocións, vale, punto número 9. Rogos e preguntas. Non sei como... Non hai ningún marxo, non? Sí. Sería raro que non tuvera, pero bueno. Son varios, intentarei ser o máis breve que foi. A Deputación, como ben saben, financia a compra de vehículos para os servizos sociais dos concellos. Neste intre hai 25 concellos que contan xa cun vehículo para os desplazamentos das traballadoras do SAF. Estes concellos son As Pontes, As Somozas, Camariñas, Cariño, Carnota, Fisterra, Irixoa, Manión, Muros, Ortigueira, Outes, Tordoia, Oza, Cabanas, Apaña, Mesía, Dodro, Coirós, Boimorto, Paderne, Dumbría, Santiso, Sobrado e Toques. Este primeiro rogo ven a colación disto e propoñémosles dentro do noso grupo participar nesta liña. A cuestión 2 sería unha iniciativa que levou a cabo o pasado mes o Concello Veciño de Touro, gobernado polo PP, unha iniciativa pioneira que basicamente consistiu na aprobación da implantación dunha rede municipal de desfibriladores externos, de DESAs, en todas as parroquias do seu concello e disponibles ás 24 horas. Isto permítelles a instalación de 18 desfibriladores desas en espazos públicos, ademais dun dispositivo adicional que se porá a disposición da protección civil do seu concello. Sitúanse en todas as parroquias, como ben dixen, e estos estarán xeolocalizados. Donde se poñen en tótems de aceiro inoxidable sinalizados. Poden ser utilizados por calquera persoa, mesmo sen formación sanitaria previa. O proxecto tamén inclúe un programa de formación presencial en soporte vital básico, máis uso dos DESAs dirixido á cidadanía, así como un sistema integral de mantemento, monitorización continua
e rexistro oficial dos equipos, garantindo así o seu correcto funcionamento en todos os días. Con respecto a isto, instamos ao noso goberno que impulse e promova unha iniciativa similar no noso concello. Cuestión 3, xestión da biomasa e eliminación de especies arbóreas nas faixas secundarias de protección antes do 31 de maio de cada ano, en base a unha normativa vixente que é a Lei 3/2007 do 9 de abril de prevención e defensa contra incendios forestais. Este establece unha franxa de protección de 50 metros dende o límite das edificacións ou dos núcleos, na que as parcelas deberán manterse libres de biomasa vegetal que poida favorecer a propagación do lume, e 2, non poderá existir árbores como pino ou eucalipto ou a acacia. Por tanto, solicitamos, así como fan outros concellos, un bando no que se informe a veciñanza deste tema. Cuestión 4, acordo entre a Xunta e a FEGAM para o incremento progresivo da financiación da Xunta ao SAF. Este probablemente se faga efectivo a finais deste mesmo mes, creo que en torno ao 20 e pico. Este é un servizo que se xestiona, polo tanto, é competencia municipal, pero a financiación non teria que ser municipal. Por lo tanto, esos 200 e pico mil euros que aporta o noso concello a este servizo público que nos teria que aportar a Xunta e o Estado. Un 50% cada un deles. Para o noso concello, segue dicindo a nova, supón aproximadamente 425.000 euros para o SAF en 3 anos ata o ano 2028. E neste punto propoñemos unha moción conxunta para que as dúas administracións, tanto a Xunta como o Estado, se fagan cargo do 100% do financiamento deste servizo público que se vende de xestión municipal. Debería ser, así o di a norma, de financiación na súa totalidade pola Xunta e polo Estado. Isto supoñería destinar aproximadamente eses 200.000 euros para outras partidas. Cuestión 5, exixirlle ás empresas forestais que realizan traballos de aproveitamento madeireiro no noso concello a obriga de deixar as pistas de monte no mesmo estado na que se atopan ou, se non é posible, reparalas se se danan durante a súa actividade. Cuestión 6, isto é unha puntualización. Vanse levar a cabo neste mesmo ano, creo, actuación sobre a C960, a C261 e a senda entre Sergude e o núcleo de Rodiño. Fai uns días hai unha nova na que o señor Rueda anunciaba esas dúas actuacións por un custe total de aproximadamente 1.750.000 euros. Pero isto se anuncia agora polo presidente da Xunta, leva xa anunciándose dende o ano pasado. En concreto, dende o 28 de agosto de 2025, nunha nota de prensa da propia Xunta, e nas xanelas do noso concello dende decembro de 2025. Por lo tanto, non é nada novo. En canto á cuestión número 7, as melloras que se levaron a cabo na Nacional 525, dende o noso grupo propuxemos unha moción neste senso, pero como se levaron actuacións por parte do Estado nesta vía, non sei se queren que se faga alguna moción conxunta neste senso, e a cuestión tamén sería sobre a rotonda para Canto. Cuestión número 8, a titularidade do vial entre o bar García e Rams, ainda non temos un informe técnico, supoño. Cuestión número 9, por que publican e entregan as xanelas sempre con retraso. Cuestión número 10, é parabenizaros pola colocación por fin da tapa do rexistro entre González e a Casa de Neira en Campo Rapado. Por fin está posta, pero segue o cono no mesmo sitio. Por lo tanto, colocaron a reixa, pero deixaron o cono. Entón, se poden retirar o cono, pois agradece. Cuestión número 9, cuestión número 11, veciños de Campo Rapado fanme esta cuestión e dinme cal é o horario da casa do maior da Casa da Cultura de Campo Rapado.
sei que está en funcionamento xa. Despois, outra cuestión máis, outro rogo, perdón, a sinalización do stop na agra de arriba de Pousadas, que ainda sen facerse, e despois esta é unha cuestión que nos trasladan a nós directamente, é sobre a fervenza de Rubio ou de Vigo. É unha fervenza que está na aldea de Rubio, na fervenza do río Záramo, e dende esta fervenza, que ese dato non o tiña, saiu a enerxía necesaria para mover o primeiro xerador de luz no noso concello. O estado no que se atopa, polo vídeo que nos pasaron, un estado lamentable, polo tanto, imos a norma, e a norma di que a protección das fervenzas do noso territorio corresponde á Xunta, a través da Consellería de Medio Ambiente de Cambio Climático, que aplica a Lei 5/2019 do Patrimonio e da Biodiversidade. Pero os concellos tamén teñen competencia na súa conservación, limpeza e sinalización. Por lo tanto, pregamos dentro do noso grupo que teñen en conta este punto e que se leven a cabo as accións pertinentes para a súa actuación e a súa volta ao estado previo o máis axiña posible. Creo que... sí, outra cousinha máis, outras dúas cousinhas máis. Con respecto á reunión en relación coa taxa do lixo, non se sabe nada. Leva insistindo a oposición neste tema cando debería ser un tema que o goberno propuxese á oposición. Non sei se queren tratar este tema con calma, pero a oposición se leva preguntando por este tema para adaptar a nosa taxa a norma nacional dende fai tempo. E con respecto a dúas actuacións en Pousada, estamos ainda á espera do remate sobre a senda no vial no Pumariño, e con respecto a unha pista, que é a pista da Carvalla, que está por aí pasa bastante auga, e creo que sería recomendable que se actuase sobre esa pista o máis axiña posible na algún plan, non? E outra pista que está en mal estado en Pousada é a pista dende a Capela da Fonte aos invernadoiros de Xacinto, que xa yo teño dito na algunha outra ocasión. E, por a miña parte, nada máis. Fun bastante rápido, non? Gracias. Perdona, cal é o punto 10? O punto 10 xa me perdo, fun tan rápido que os teño notados en dous Segunda sitios. etapa do registro que había que retirar. Radio Casa do Maior. Radio Casa do Maior. Ese é o 11. A Casa do Maior 11. No, o 9. Pois sí, non o teño aquí exactamente, pois sería sinalización do stop na agra de arriba, ese non sei... Etapa de campo rapado, horario Casa de Maior, stop agra de arriba, fervenza de Rubio, reunión taxa do lixo, tres pistas de Teño Pousada. todas, só que puxen como citaches o 10 Pois e probablemente... che dicir 9 ou 10. Si ya mandamos repetir, Xa non me acordo, non? É que teño varios puntos, entón non... Moi ben, Non as teño nada, todas. vamos a intentar Vale, perfecto, gracias. dar resposta a estas preguntas, suxerencias e rogos tamén. Con respecto ao punto número por parte das subvencións que oferta a Diputación para a compra de vehículos para os departamentos de servicios sociales, o certo é que tampouco tivemos así un planteamiento claro por parte do departamento, dado que a maior parte dos servicios que se fan ou haber unha empresa externa que presta o servicio de domicilio, que é a que máis kilometraje se fan, pois non, polo menos non houve así unha petición expresa e de necesario ou urgente necesidade na compra de vehículos, porque a maior parte, pois, a coordinación do servicio, tanto as traballadoras sociales da empresa como os servicios que se prestan, pois, son por parte da empresa, e ten en conta tamén que somos, creo que, non sei se dos concellos que máis paga o kilometraje, que está a 26 céntimos kilómetro, creo que con eso pois podese dar cobertura. En todo caso, plantearemos o tema, pero por ahora non nos foi trasladado por parte do departamento pois esa necesidade. Non quer decir que non se plantexe, e
e coa conclusión a que cheguemos, pois, bueno, pois o comentaremos. Pero, bueno, en todo caso, recordar que kilometraje 26 céntimos kilómetro, creo que é dos concellos que máis se pago, por lo menos fomos o concello cando renovamos o kilometraje dos que máis aportamos para ter un bo servicio e que estivera ben compensado o traslado. En canto ao punto número 2, o rogo da aprobación dos desfibriladores en todas as parroquias desa en espacios públicos que estén xeolocalizados e que estén a disposición de todo o público, o certo é que o Concello conta con un par de desfibriladores na residencia tamén, nos centros de saúde, etc. Pero non me parece unha mala idea, por lo tanto, analizaremos e se hai a posibilidade de plantear unha iniciativa similar, desde logo que a idea me parece acertada. En canto á xestión de biomasa, no marco da xestión dos incendios forestais, etc., estamos nestes días diseñando. Este venres vamos a ter unha reunión na parroquia da Granxa motivada por temas de saneamento e outros temas de carácter municipal, e nesa reunión un dos temas era tamén xa a xestión das franxas da biomasa, que irá acompañada efectivamente non só dun bando, sino dun cartel que iniciou xa hoxe José María Iglesias o seu diseño, que creo que queda bastante, pareceu bastante interesante porque é bastante fácil de entender. En canto ao punto número 4 de acordo entre a FEGAN e a Xunta de Galicia para a financiación por parte da Xunta, un incremento do precio hora de 12 a 16 e vais incrementando ao longo dos próximos 3 anos a hora de financiación, creo que é unha boa noticia e é un esforzo moi importante, e concordo con vostede que podemos facer unha moción conxunta para que o Estado faga o mesmo esforzo que fixo a Xunta na cofinanciación do SAD, xa que era un servicio que naceu financiado 50% Estado, 50% Xunta, e neste momento está financiado posiblemente o 75% polo Estado e o resto, pola Xunta, e o resto 75 non, pero ya non está moi lonxe, e o resto polos usuarios e os concellos e a parte do Estado. Por lo tanto, podemos facer unha moción conxunta, pero xa lle anticipo que coincidiremos en que se financia o 100%, que é o que procede, e gustaríamos que le incorporado o cumplimento da lei de dependencia, que é 50% Estado, 50% Xunta. Por lo tanto, redactamos esa moción. Se ten alguna proposta, perfecto, e se non, iniciamos a redacción e a intercambiamos para que se valore, e unha vez que haxa un consenso, trae la aprobación. Por parte, o punto número 5, seguimento ás empresas forestais polo uso dos camiños. A verdade é que é bastante complicado que as empresas madeireiras non poidan cortar a madeira no inverno, que é cando máis se destrozan as pistas, e evidentemente hai bastantes destrozos. O certo é que aquí hai posiblemente a maior empresa que máis corta en madeira en Boqueixón e Ence. Ence ten unha fianza no Concello xa permanente no tempo. As conversacións que temos con eles farán un mes ou así, temos unha reunión con o responsable da zona para trasladarlle justamente esta problemática, e temos o compromiso de que tan pronto mellore un pouco tempo e se reúnan as condicións para poder arreglar esas pistas, que se poidan ir arreglando. O certo é que fan bastante destrozo, pero con respecto a C960, fixo un comentario, porque era un robo, nin era unha pregunta, nin era... Con respecto a C960, había algunhas cosas que foron ditas, outras que non foron ainda ditas, que as podemos decir. Hai tamén 1 millón de euros en marquesinas que está en exposición pública, e outro 1 millón de euros en reforzo de firme, e hai esos 700.000 euros
en sendas que tampouco presentan o dixo todo, pero bueno. Con respecto ao punto número 7, Nacional 525, moción conxunta neste senso, para vostede para cando a rotonda, non sei se refira a del Estedo ou a del Estedo, falabas, non? Bueno, esta semana mandamos un mail ao delegado do goberno, o LUMS, mandamos un mail ao delegado do goberno interesándonos por este tema e bueno, estaba buscando, ademais do mail, estaba buscando o WhatsApp que intercambiei co jefe de gabinete do delegado para que non se olviden do tema e que intenten cumplir cos compromisos. É posible que se poida volver a... Bueno, e agora esta consulta foi feita o lunes, porque me dixeron que no mes de febreiro, principios de marzo, que o recordara para que o incorporaran a planificación do 26. Con total educación así fixemos, respetando os plazos deles, e evidentemente levan comprometendo este tema pois fai xa casi 3 anos, así que, bueno, pues podemos esperar un pouco a ver que responden a este mail e o WhatsApp que lle mandei ao jefe de gabinete. O jefe de gabinete contestou ao momento que sí, que o miraban e que nos decían algo. Tanto podemos esperar un par de meses, se non hai resposta, pois evidentemente podemos plantear unha moción conxunta e posiblemente haxa un tema que de alguma maneira pues vamos a ter que traballar conxuntamente, que está bloqueado e sigue bloqueado e non recibimos resposta por parte da delegación do goberno ni por parte da subdirección de carreteras. Temos unha entrevista pedida da subdirección de carreteras, reiteramos outra vez a entrevista, porque están bloqueando pues 60.000 metros cuadrados industriales no entorno da Susana, planteando pues unha situación que a vista de todos pues non procede, que construíron unha rotonda elevada vinculada a un proxecto de vocación nun terreno que está en Santiago, na carretera nacional 525. Eso desde logo non ten ningún sentido, e o que lle trasladamos á delegación do goberno que o ideal sería pues facer tamén outra rotonda como planteamento de Estedo para facilitar a incorporación do tráfico. Tamén entraríamos nunha zona urbana. Pois este tema, por ahora, vamos a esperar a ver se nos din algo máis, e se non, pois igual dentro de un par de meses pois eu sí que plantearía xa daquela pois a moción conxunta entre os dos grupos municipais, trasladando pois os dos problemas, un xa conocido e o da rotonda da semana da Susana pois é unha necesidade. E o informe técnico da canteira pois non o temos. Na etapa do rexistro pois retirarase ese cono. O horario da casa do maior é en horario hasta as 4:30 da tarde. Non é un horario que establezcamos nós, senón pois é unha proposta do proxecto que presentou a traballadora da casa do maior, a titular. En todo caso, sí que é importante que aquelas persoas que queren asistir a casa do maior falen co Departamento de Servicios Sociais para tramitar a dependencia. Non é que sea inmediata, ou haber plazas libres, non hai que esperar a resolución da dependencia, senón con solo o feito de tela solicitada. E eu falei pois hai un mes coa Secretaria Xeral de Política Social para trasladar as solicitudes que tiñamos, validamos os datos todos, DNI, etc. E estamos, creo que xa resolveron esos casos, deben estar casi todos resolvidos. Non sei se había un usuario en Campo Rapado que estaba interesado en ir para esta casa ao maior. Cambio preguntei, fai un mes, non sei a día de hoxe pois ser máis interesados, pero bueno, en todo caso a mensaxe que hai que trasladar é que se poñan en contacto co Departamento de Servicios Sociais, que tramiten a dependencia e despois, ou haber plazas libres, non hai que esperar a que se resolva a dependencia. Por tanto, é unha mensaxe pois para trasladar por parte de todos os concelleiros que se coñezca para que, oye, pois o recurso está funcionando, está a disposición, pois que é un bo recurso
gratuito, que é o máis importante, mesmo con transporte tamén gratuito ou casi gratuito, polo tanto, pois é unha boa oportunidade pois, para a xente maior de 65 anos pois, que poida facer unha actividade neste sentido. Con respecto ao punto número 13 da fervenza de Rubio, é unha fervenza que está nunha propiedade particular, ben bonita, por certo, moi bonita, espectacular, e o que vamos a tratar é un dos temas que temos para falar con concentración parcelaria para que no marco das masas comuns que poidan quedar, pois que quede con masa común que poida ser cedido ao Concello para que o Concello poida facer pois, un mantemento sobre este ben, pois seguro que tan bonito e ao mesmo tempo pois, para moitos descoñecido. Punto número 14, pois poñeremos a reunión de José coa tasa do lixo, que era unha igual aproveitar pois, para cando debatades pois, a moción ou plantexedes a moción do SAF, aproveitar tamén pois, para ver este tema e con respecto a proposta número 15 das actuacións en Pousada, etc. Bueno, pois, o que é a obra que viña financiada polo plan de polígonos está totalmente rematada, e algunhas cuestións que foron planteadas por algúns vecinos de ali que non caen en salto roto, algunhas fixeros e que era alguna cousa pequena pendiente que se lle irá dando cobertura. E tomamos nota pois, da pista da Caravalla máis a pista que vai